O Parque Natural de Corrubedo pásase ao mundo virtual. A Xunta presentou o primeiro museo virtual para achegar o patrimonio á cidadanía a través dunha experiencia visual que permite coñecer a súa extensión de forma diferente. A Consellería de Medio Ambiente impulsou un proxecto innovador para achegar á poboación os parques naturais e o patrimonio ambiental coñecido como Patrimonio Natural e Cultural de Galicia do territorio ao Museo Virtual. Esta mañá presentouse o primeiro museo virtual en Galicia, en concreto do Parque Natural das Dunas de Corrubedo e as Lagoas de Carregal e Vixán, un traballo elaborado por Gárgola Lab e que hoxe se deu a coñecer na Casa da Costa situada na Praia do Vilar. Acompañada dun grupo de escolares da zona, pois presentar un proxecto que nos fai moita ilusión, non? Hoxe é un día especial, vamos a presentar sobre todo a estes rapaces que xa viven nunha era digital, un museo virtual do parque donde podan probablemente volar sobre as lagoas, ver aves ou ver o que fai un simple animal cando nadie os ve. É algo particular, co obxectivo fundamental de concienciar as vindeiras xeracións que serán os que se encarguen dese cuidado, desa protección que nós tanto empeño facemos neste parque natural, non? Ao longo da presentación, Díaz compartiu cos asistentes algunhas curiosidades do parque e deste proxecto. Características deste parque que eles conocen de sobra, seguramente mellor que a min, como é ese vento, pero ese vento que aquí en Corrubedo moldea ou esculpe esa duna móvil que eles van a poder ver como un simple ollo de calquera de nós non pode apreciar. Polo tanto, teño que dicir que eu só vin un avance, tamén estou desexando velo, pero simplemente lle queremos trasladar que podan ver con outros ollos a naturaleza, que nos axuden a conservala, a protexela, e que tanto eles que lle trasladen ás súas familias, aos amigos, pero tamén todos aqueles que se acheguen a visitar o Parque de Corrubedo, sean ises guardiáns que nos axudan, porque é necesario que cada persona que visite este parque nos axude a este cuidado. Agradeceu o traballo do persoal do parque, xa que ademais do seu valor de conservación e cuidado de fauna e da flora, foi parte fundamental para a creación do museo virtual. Que é unha maneira de achegar ese patrimonio natural tan rico que temos en Galicia a todos os fogares e a todo aquel que se queira chegar aquí. Aquí podes acceder e despois tamén nas casas, dentro da página web, entrarás en Corrubedo e podrás entrar a conocer este museo virtual. É o primeiro dos que vamos a presentar, despois tamén temos preparado xa para lanzar o do Xurés. Un proxecto para levar ao mundo virtual parques naturais de Galicia para ter unha forma diferente de percorrer as paisaxes, de coñecer as especies e os hábitats, ademais da historia do territorio. O Museo Virtual do Parque Natural das Dunas de Corrubedo ten unha sorpresa xusto nas dunas para adaptar este novo escenario tamén ás lendas locais.